Bos días a todas as persoas que me escoitan. A cultura segue, a pesar desta guerra pandémica que nos ten pechados os máis privilexiados nas nosas casas. Quero celebrar hoxe con todos vós o Día Internacional do Libro Infantil e Xuvenil, en homenaxe a Hans Christian Andersen. Quero recordarvos que a literatura infantil e xuvenil galega goza de boa saúde e que na súa produción podedes atopar lecturas precisas para toda a familia, xa que esta literatura se caracteriza por achegarse a crianzas, mocidade e maiores. Non esquezades de retomar obras dos ben queridos Xosé Neira Vilas, Carlos Casares, Agustín Fernández Paz, Xavier Puente de Campo e as irmáns Pura e Dora Vázquez, entre os que non están con nós. Pero tamén podedes acollervos a tantas e tantas obras de escritores e escritoras galegas que nos acompañan para facer que nos poidamos abrazar, vivir experiencias, compartir e transmitir emocións, valores, vivencias, etc. Para axudarvos hoxe serán moitos os mediadores, escritores, escritoras, lectores, lectoras que compartirán con vós lecturas. Pero non esquezades nunca que a lectura é fundamentalmente un acto solitario, que logo permite compartir reflexións sempre necesarias, pero máis nos momentos que estamos a vivir. Tampouco vos esquezades de que é desta infancia desde onde hai que cultivala. Ánimo a seguir, porque unha persoa que non lé ou que lé pouco pode falar moito, pero sempre dirá poucas cousas por non ter un repertorio mínimo de palabras para se expresar. Adiante, gañaremos a batalla.